Chuvia! Este verán pensei ir á praia para tomar o sol e para nadar moito. Onde vai que non vou eu á praia? Desde cando lle tes medo á auga? En serio, Talalo, nunca me pasou pola cabeza que lle tiveses medo a nada, e menos á auga. Non te preocupes, que aquí non tes que nadar. Vai ser mellor irmos indo para casa, amigos, que parece que ven aí unha treboada. Sí, hai que recollerse, que hoxe vai tocar chuvia. Oh! Que maneira de chover! Moito me gusta a chuvia. A min tamén. Por min podía chover todos os días, encántame. Damos unha volta pola balconada. Momo, é mellor que entredes, que chove a cachón e aínda vos vai caer un lóstrego na cabeza. A min non me vai pasar nada, porque a chuvia é a miña amiga. É amiga miña tamén. Na, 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 na. Na, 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 na. Ese lóstrego caeu aí ben preto, non che parece, Mumu? Sí, caeu preto demais. Ala, vai ser mellor que entremos. Eu de primeira. Pero que pasou? Que é isto? Estamos no medio do mar. Espertade, rapaces! Espertade! Non ides crer o que pasou! Auga! Auga! Hai auga por todas as partes! É impresionante! Mumu, que fixeches? Oi, que eu non fixen nada! Non, é que non foi Mumu, foi a chuvia. Non parou de chover en toda a noite e mirade o que pasou. Está todo alagado. Falando con propiedade, quero dicir que estamos nunha illa. Claro, agora vivimos na illa de Rita. Non tal, bonita. Agora somos a illa da tropa de trapo. Iso, xusto, a illa da tropa. A ver, quen ven nadar comigo? Vou eu, Milo. Eu tamén vou dar un baño. Agora tócame a min. Pero eu chímpome do tellado como se fose un trampolín. Ei, agarda por min.
Pero iso non pode ser, Talalo. Aquí non che hai tiburóns. Pois claro que non. Aquí non hai tiburóns, Talalo. Un que? Socorro, un tiburón! Ah, un tiburón, que alguén faga algo. Bule máis a nadar, Alfred, que nos vai pillar. Non dou ido máis rápido. Xa estamos todos a salvo. Por un momento pensei que me ia engolir dun bocado. Pasei un medo que non é para contar. É unha táboa de surf. E agora que facemos? Pois...